Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. Amigos e festas. Ala, xa teño outra preciosidade. Rápido, Dumpster, axúdame a envolver estes regalos para todo o mundo. Ai, non! Dougie, estaba no medio de... Ai, que pasada! Ei, para aí, meu. Vasme dicir que é esa cousa verde que tes nos pezuños? Isto, estou metendo peidos en botellas para todos. Para rapazas tamén. Foi iso que se che ocorreu, peidos cheirentos. Sí, é un don que teño. Acordaste do espectáculo de cousas raras? A estrela fora eu. Iso non pasou nunca, compañeiro. Se faz memoria, o gas subiuse xa a cabeza e por pouco destrúe a granxa. Superdump, Gustame o nome. Rápido, Popit, o meu cun móvil. Grandes gases comportan grandes responsabilidades. Non, Dumpster, a lección foi que os peidos e o traballo non casan. É perigoso. A ver, leva as botellas daqui con cuidado e envolve isto para Buster. Cando atacan os robots. Xa o pillo. Como cando Buster comprou aqueles robots para traballar e intentaron apoderarse da granxa. E faltoulle pouco. Queridos amigos, os animais sempre traballamos duramente, así que chegou a hora da recompensa. É todo grazas a isto. A última alta tecnoloxía para granxas que ven dereita do espazo. Do espazo! Eu de ti tería moito cuidado con esa tecnoloxía moderna. Dame o corpo que non é de fiar. Por qué? E logo pensas que os robots van querer conquistar o planeta? Viches demasiadas películas. Chegou a hora de actuar e de que nos fagamos con esta granxa. Robogranxa? Prohibidos os animais de verdade? É todo pola miña culpa. Estás dicindo que os robots se fixeron coa granxa? Non! E quen nos vai deter? Ti? O ataque! Colledeos. Metinlle un virus no servidor, non lle leva un segundo É descargarse. que non temos un segundo, Buster. Virus descargado e activado. Aquí tamén hai unha lección. Os robots e o traballo non casan. Non, Dumpster, a auténtica lección foi nunca discutas con Drumstick. Ese paxaro vello sabe facer de todo. Pódese saber que ven sendo esa cousa? Este, amigo meu, é o provedor de peixe XL3000. Ten anzóis guiados por láser que localizan o obxectivo segundo a especie e o tamaño. Eu non tiña ningún XL3 ou como se chame cando pesquei a navalla. A navalla! O peixe espada máis grande e máis malo da poza. Como pescaches ao final? Ao final paraliceino coa mirada. Sí, home, sí. Claro, normal, Paralizáchelo. coa mirada, Era che claro. boa. Esta Sí, historia é ainda máis falsa coa peixe. Ten razón. Que tal se marchamos? Sí, vai ser mellor. E isto que será? Mima! ¡Navalla! ¡Ay! Sinte a tanza! Recolle! Cuidado! ¡Oh, non! Vale, para
fin chegou o momento de que o paralices coa mirada. Vamos, rapaz, a ver esa mirada retorcida. ¡Tapad os ollos, rapaces! Sí, meu. Eso sí que é unha mirada paralizante. Tremo con medo. Oi. É que practiquei moito. Toma, agora envolve isto para Poppy. Ai, non! Outro kit para cultivar cabazas! Hola, preciosidade. Está viva, Jod. Viva! Non a ves? Nivel de temperatura da terra comprobado. Nivel de pH máis que comprobado. Nivel de loucura non hai máis pra onde ir. Te cala, parvo! Outra comida máis. Esta flor vai se converter na cabaza máis grande do mundo! Poppy, abra a porta. Sei que estás aí dentro. Vanme pillar! Abre! Rápido, Jod! Temos que pasar á fase final. Obrigar esta flor a converterse nunha cabaza. Sí, ti vaille dando. Pero que raio é iso? Esta é a que lle chamo eu unha gran cabaza. ¡Sóltame! ¡Que me soltes, melón feo! Os meus amigos non! Pero que foi o que fixen? Ai, pois fixaches unha cabaza monstruosa e agora quérenos comer! Ei, cabaza! Ven aquí! É hora de refrescarse un pouco. Home, se sobrevivimos, poderemos comer máis dese pastel de cabaza mala tan rico que fai Gili. Toma, un libro de cociña para Gili. E imos rezar para que o lea. A sopa de tomate que fai non é deste mundo. Sei que ten predilección polos tomates que non son deste mundo. Non son os tomates calquera. Son tomates extraterrestres gigantes. Acaban de invadir o perímetro. Xa están aquí. Tomates! ¡Colledeos! Pero ¿cómo se atreven? ¡Qué maneira de burlarse! ¡Temos que atacar! Tomates, non temos tempo que facer! Digo, perder! Un casco e un paracaídas para Ras, unha lámpada de lava para Rod. Ei, mira o que hai aquí para rapazas. Para mula e para fris. A elas non lles gusta o béisbol. É unha bola de masaxes e un aplicador de crema facial. Non sei que che diga, porque Mulu non é precisamente das que toman ben as decepcións. Son Mulu! Home, se non lles gustan, sempre podemos xogar ao béisbol con elas. Sí, tes razón. Unha ferradura nova para o vello Stretch. E claro, sen esquecer o noso pesadiño, digo, paruliño. Ben, non é tan pesado. Que tal esta cor? Que tal esta cor? Non me llores. Non me llores. Vin, que fas? Vin, que fas? Non me copies. Non me copies. Para, Vin. Para, Vin. Este é Chester. É un cabaliño pequecho como a ti, Buster. Que é isto? Iso é un motor, Vin. E podoche debuxar máis, Poppy. Non! E con isto acabamos. Xa están todos os amigos do rancho. Pero esqueceuche Splat. Non, dixen amigos, non gatas malvadas e trastornadas que sempre traman cousas contra nós. Tes por aí algunha maldade extra mala? Dispoño de ideas absolutamente infames.
Veña, home, algunha vez tamén lle tocou pandar a ela. Splat! Non se pode negar que tivemos un gran ano. Pois amigos, meu, iso é o único que importa. E que fago con isto? Non nos podo volver para o sitio. Ou poderei. Oi, Dumpster, Dumpster, cuidado! Dumpster! Ai. Oh, salvei o teu tarro. Grazas, amigo. Era xusto o que quería. Vivía na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.